Ponteareas é auga, e elas son as que deron forma ao seu territorio. O río Tea e o Uma enchen de atractivo e beleza un territorio que penetra en ti dende os pulmóns ata a pel. A humidade da súa vexetación, o son das follas dos amieiros, salgueiros e freixos, o tacto das augas freas dos seus leitos e o aroma poderoso da súa vexetación abrazante e enchente de vida. Ponteareas é lugar de costumes, onde destaca o mercadillo dos sábados e o día 14 de cada mes en horario matinal, tanto na Praza Maior como na Praza Bugallal. O 1 de maio de cada ano celébrase a concorrida Romaría da Santa Cruz, ascendendo ata a capela do mesmo nome, situada no cume do Monte Picaraña. Sabías que o himno do municipio é o Pasodobre Puenteareas, cuxo compositor é o ponteareán Reveriano Soutullo Otero, e foi estreado o 20 de outubro de 1929. En canto á gastronomía, a repostería ten como referencia rosquillas, os melindres, poufeiras e boleardos. En 2015 abriu Galicia Ambriu, unha microfábrica de cervexa artesá que comercializa cervexa loura, curuxa e tostada, Sabela. O municipio está incluído na subzona Condado do Tea da denominación de orixe Rías Baixas. Destaca a lamprea do río Tea, cuxa pesca se realiza coa arte da fisga. E a festa do bacallau e a festa do pito asado celébranse na vila nos meses de xullo e agosto, respectivamente. Ponteareas divídese en parroquias, as cales son San Pedro de Angoares. A igrexa de San Pedro de Angoares é do século XII. A súa orixe atopámola nun mosteiro visigodo situado sobre unha vila romana. Séculos máis tarde construiríase a igrexa románica. Pola parroquia de Angoares pasan o río Tea e o seu afluente, o río Uma. Neste último, no lugar de Cabalón, hai unha ponte medieval xunto ao que brota un manancial que, segundo eles, é similar á auga que crece no pobo de Mondariz. Poderás pasear pola súa ribeira apreciando e admirando a vexetación e fauna propia dos bosques de ribeira. San Xulián de Guláns. Ademais dun bonito cruceiro nas proximidades, hai restos dun par de lagares e varias pilas pequenas que se formaron parte antigamente do mesmo conxunto, podemos falar dun lagar de cera. En San Xulián de Guláns celébrase en xuño as festas á honra da Virxe da Saúde. A banda de música Unión de Guláns recibiu o Premio da Cultura Galega 2023 polos seus 150 anos. San Breixo de Arcos. No ano 991 foi doado polo rei Bermudo II á Igrexa de Compostela. Ali había un mosteiro dos Cabaleiros Templarios. En 1377, o bispo de Tuden, Juan de Castro, cedeu á súa igrexa varios terreos, algúns situados nesta parroquia para que tivesen capeláns. A igrexa parroquial de San Breixo de Arcos data de 1762, pero sufriu varias ampliacións posteriores. No lugar da serra existe unha pequena ermida dedicada á Virxe das Angustias, construída en 1684 e ampliada séculos despois. En Arcos sitúase a Pedra dos Namorados, con abundantes lendas, e a Pedra de Capón ou Pedra do Equilibrio. A Pedra dos Namorados conta na que se utilizaba nos ritos de fecundación para asegurar a procreación das parellas que non tiñan fillos. Arnoso. A súa igrexa está dedicada a San Lorenzo e foi construída en 1861, registrando só a totalidade do retablo neoclásico. Na parte exterior atópanse dous cruceiros, un en fronte de bandita igrexa e outro carón do leste. Pódense apreciar tamén tres cruces que representan o Calvario. O 28 de xullo de 1729 leva a cabo o castro de Enseada, por orde de Fernando VII, no que se deixa por escrito os datos desta parroquia. San Salvador de Cristiñade. En xuño de 1920 inaugurouse no solar do Puño un edificio construído pola Sociedade O Facho de Porvir de Buenos Aires, destinado a un centro de educación primaria para nenos. Esta parroquia ten un encanto especial en sendeirismo, onde podemos gozar de varios roteiros. Areas. A igrexa de Santa María de Areas foi construída en 1878, en substitución da antigua situada en Outeiro de Foxo, e que pola súa proximidade ao río Tea sofreu frecuentes inundacións. Nel destaca un retablo de pedra dedicado á Virxe dos Dolores e á Paixón do Señor, obra de canteiro José Cerviño García. A capela de San Brais é do século XVII e a de Santa Lucía do século XVIII.
O Palacio do Porto Barreiro da familia Ponce de León, construído na súa maior parte no século XVIII. Oficialmente Santa Cristina de Bugarín está rodeado de paisaxes naturais con montañas e vales. É coñecida pola súa contorna agrícola e gandeira. Destacan as súas festividades tradicionais como a Festa de San Xoán. Aínda que é unha zona tranquila, está preto de Ponteareas, o que facilita o acceso a servizos urbanos. Ideal para quen goza da natureza e o turismo rural, con roteiros de sendeirismo e unha contorna paisaxística característica de Galicia. San Mamede de Fontenla. Nesta zona poderás atopar unha paisaxe rodeada de natureza e tranquilidade. San Cis de Celeiros. Segundo o libro Historia de Ponteareas, a hipótese máis probable da orixe do topónimo é que provén da palabra galega celeiro. Con todo, existen máis hipóteses sobre a orixe do nome que tamén poden ser certas. O libro afirma que o nome viría do éuscaro, concretamente a palabra celai, que significa pradería. Destaca o seu chan que ocupa a parte central da parroquia, produto do paso do río Uma. Grazas ao paso deste río, as terras do centro de Celeiros son moi ricas pero tamén moi húmidas. San Esteban de Cumiar. A igrexa de San Esteban de Cumiar é románica. Na parede hai unha talla moi esquemática dun gran león coas 4 patas dobradas cara adiante. Este templo está moi reformado, pero aínda conserva a portada occidental no refeito arco triunfal. Nesta portada hai unha inscrición que data da igrexa no ano 1184. Aínda que é probable que se trate dunha primeira fase porque moitos dos elementos da igrexa parecen posteriores. San Bartolomé de Fozara. A senda fluvial do río Tea pasa por esta zona. San Martiño de Moreira está bañada polo río Tea e conta cunha zona recreativa. Celébranse no ano dúas festas importantes, a finais de agosto a da Virxe da Consolación e a mediados de novembro a do patrón, San Martiño. San Nicolás de Prado é unha das parroquias polas que pasa o roteiro do río Tea. San Miguel de Guillade. Nesta parroquia existen os restos do que puido ser o mosteiro de Santa Leocadia, aínda que isto aínda non puido ser confirmado. O que si é certo é que no lugar de Santa Leocadia de Guillade atoparemos restos moi interesantes, como os cimentos dunha igrexa, un posible lagar rupestre, un monolito de pedra, unha mina de agua escavada en roca, as ruínas dunhas edificacións de gran antigüedade e mesmo o castro de Castromao. Santiago de Oliveira. No ano 1170, Fernando II doou esta parroquia ao obispo de Tui, Juan I. Tras a reconquista do territorio invadido polo Reino de Portugal no sur de Galicia e como recompensa polos terreos ocupados para o traslado da catedral, asento a súa localización actual. San Salvador de Nogueira. Un dos elementos máis destacados da igrexa é a súa impresionante fachada de estilo románico, con arcos de medio punto e esculturas que representan escenas bíblicas. A igrexa forma parte do patrimonio histórico e artístico da rexión, sendo un exemplo destacado da arquitectura relixiosa galega. A súa importancia cultural radica no seu valor como monumento arquitectónico e como centro de actividades relixiosas e culturais que enriquecen a vida da comunidade. San Mateo de Oliveira. A Festa dos Maios é unha celebración de exaltación da natureza que se celebra en Galicia. Ten lugar a principios de primavera, normalmente en torno ao 1 de maio. Riba de Teia. A festa da tortilla é típica do lugar. Nela atoparás música e concursos de comida. San Lorenzo de Oliveira, onde se celebra unha festa relixiosa en honra á Virxe do Socorro. Os asistentes poden participar nos actos relixiosos programados para a ocasión, deleitarse cun costillar popular e gozar das actuacións musicais. Xinzo, parroquia moi próxima ao centro da cidade, onde atopamos a banda de música cultural e xuvenil de Xinzo. Realizan concertos, festivais de música, procesións, etc. dende 1971. Padróns, onde os veciños celebran a festa en honra á Virxe dos Dolores con actos relixiosos e actuacións musicais. Pías, situado entre Ponteareas e Mondariz, onde se atopa o Forte de Troña. A tradición di que unha persoa ten unha verruga en alcures do seu corpo e quere desfacerse dela, ten que ofrecerse a San Benito de Pías. Dita ofrenda consta dunha ducia de ovos que se teñen que recoller no pobo do ofrendante, pedindo un ovo a cada veciño. Unha vez que obtivese unha ducia de ovos, deberá collelos e acender unha vela en pouco tempo a verruga desaparece. San Ciprián de Paredes, situada á beira da depresión do río Tea. A primeira mención coñecida desta parroquia é nun documento
do ano 1113, no que Pega de León doa Paretem e outras posesións a Pelai Velázquez, iniciándose nesta época a súa vinculación cos señores do Sobroso.